confírmase a felonía que moitos e moitas non nos acabamos de creer, entre eles eu. Eu non creía por inverosímil, por ilóxico, dicir, a un ano vista das eleccións, e sobre todo por injusto, porque é profundamente injusto pola imaxe que se está transmitindo da nosa cidade. Iso é o que realmente me doi, a imaxe desta cidade que non é a que se está trasladando. 3 mortos, unha trásfuga, son os avales que presenta Candia para asaltar o Concello de Lugo na súa alocada carreira, sin límites, sin escrúpulos, hacia o que realmente pretende a presidencia da Diputación Provincial para montar un feudo personalista, caciquil e anticuado nesta provincia. Que vai cambiar en un ano? Que vai cambiar en un ano? Cando os orzamentos son os que aprobou este goberno, cando os proxectos que temos consensuados, preparados e en marcha son os deste goberno. Non é ese o objetivo é tratar de asaltar o Concello para blindar as eleccións dentro dun ano. Non teñan ningunha dúbida. Dentro dun ano estaremos gobernando esta cidade. Pero saben por qué? Porque os veciños e veciños non perdonan traicións e porque confían en xente como a nós. E, desde logo, non lles imos defraudar. Moitas gracias.